O Concello do Carballiño reforza a sinalización do entorno da Praza Maior para controlar os estacionamentos. Os operarios do Concello do Carballiño reforzaban onte a sinalización horizontal no entorno da Praza Maior do municipio. Estas pintadas delimitan a zona dedicada ao aparcamento de taxis que ata o de agora estaban sendo utilizadas para o aparcamento indebido. O estacionamento no centro da vila segue a ser unha das problemáticas coas que ten que lidiar a policía local, sobre todo neste punto do municipio. Esta non é a primeira medida neste senso para liberar de tráfico o núcleo urbano. Nos últimos anos reforzouse a creación de prazas de aparcamento na periferia. Dende a policía local aseguran que esta situación é un problema de concienciación cidadá, xa que a estrutura urbanística da vila é máis de cidade que de aldea. A vila está como se planificou que estuvera de sempre. O problema é que tú, cando faz un diseño urbanístico e non tes en conta un calle de 11 metros e queres doble sentido, non tes en conta outras cousas, só tirar para arriba edificios de plantas en garaxe, isto fixose en anos 70. O que se fai, como outros cartos, non se pode desfacer con a brocha dun caldo de pintura. Entón, a única forma que se nos ocurría era, e a única posible, é habilitar moitas calles de sentido único, e cada vez que se fai unha calle de sentido único, aí la de Dios, claro, non se pode ter todo, aparcamientos, dobles sentidos, que non se pode ter. Entón, creo que o aparcamento na vila nin peor, nin é máis, eu creo que foi mellorando moito, pero o que ten que mellorar é o concepto que ten o cidadano de Carballiño. O cidadano de Carballiño ten que ter o concepto de que está vivindo nunha vila que tende máis, por suerte, a ser cidad que non aldea. Entón, se hai que dar unha voltinha, ou hai que deixar o coche aparcado un poquinho máis longe, mellor. Isto nas aldeas a xente non pasa. O primeiro que ten que cambiar é o concepto do cidadano, do conductor, do peatón. Que se hai que andar 5 minutos para chegar a un sitio, hai que andar. E se hai que dar unha volta para chegar a un punto ou outro en coche, hai que facelo. E dunha vez por todas teremos que deixar de ser aldea, pero aquí, urbanísticamente, Carballiño ten moitos problemas, moitísimos problemas. Simplemente apunto unha cosa, como se pode facer un polígono industrial o de Uceira que non dá para aparcar coches a ambos lados as calles que ten?